Benvidos de novo, humanos e humanas, a MSP Universe, con outro vídeo da sección en galego deste xogo chamado Undertale, como ben podedes ver. E nada, vamos a continuar a nosa partida. Vamos aló. Aí está Flowey, como podedes ver, tan feliz. E nada, continuamos. O sea que alá vamos. Esta en principio é a casa de Toriel. A ver que pasa no interior. Ules iso? Sorpresa! É unha tarta de caramelo con canela. Ah, para iso nos preguntara por teléfono se nos gustaban eses condimentos, vale. Pensaba que poderíamos celebrar a túa chegada ou festexar a túa chegada. Quero que disfrutes o tempo que pases aquí. Así que vou absterme de facer tarta de caracol por esta noite. Ah, moitas gracias, oh. Nunca probei unha tarta de caracol, non sei se vos aprobachedes algunha vez. Ben, teño outra sorpresa para ti. María leva cas sorpresas, a ver que quere de nós agora. Está moi amable, é aquí. Lévanos da man. Unha habitación para ti. Espero que che guste. Estános acariciando a cabeza. Queimase algo. Síntete como na túa casa. Como en casa. Bueno, vamos a explorar un pouco, que nunca está de máis. Viches este tipo de planta antes, pero non recordas o seu nome. Ah, curioso. Nada. Isto dinos algo, non? Un cuarto, a ver que hai dentro. Este non é o que nos dixo Toriel que era para nós. Unha vasoira normal e corrente. De caracois. Sí, moi normal. Ah, o cactus. Certamente a planta máis sandere de todas. Un termo xaponés, se non me equivoco. Asiático case seguro. É o diario de Toriel. Ler o pasaxe subliñado? Non deberíamos, pero quedemos. Les o pasaxe. Por que quería o esqueleto un amigo? Porque sentíase o solo. O solo sería en galego, algo así. Ah, que gracioso. O resto da páxina está chea de chistes deste calibre. De calibre similar. Moi ben. Definitivamente é máis grande que unha cama doble. Necesita unha cama moi grande, polo visto Toriel. É unha enciclopedia de plantas subterránea. Ábrela polo medio. Tifa, un grupo de plantas dos humidais de froito marrón e oblongo. Son comunmente coñecidas como salchichas de auga. Ah, de fora tal vez sexa isto. Tonada. Si, aquí dinos o mesmo. Pulsemos onde pulsemos. A ver que hai aquí. Botas un vistazo. ¡Que escándalo! É o caixón dos calcetíns de Toriel. Ui, por Deus! Uns calcetíns. Dentro do caixón hai sementes de flores e algunhas ceras de cor rotas. Vale. Cuarto baixo renovacións. Ok. E mirade isto, Maxia. Un xogo do 2000... Non me acordo agora exactamente de que ano era Undertale, pero un xogo con reflexos hiperrealistas nun espello.
Oh! Sí, mira, que la planta era unha salchicha de auga. Moi ben. A ver isto que é, hai que explorarlo un pouco todo, que estamos na casa dunha medio descoñecida. Estes libros están pasados. Deben de haberse... Debéronse ler moitas veces. Aí está Toriel lendo un libro. A ver que nos di isto. Os bordes destas ferramentas foron limados para facelas máis seguras. Vale, non está mal, unha boa medida de precaución. É un libro de historia. Aquí hai unha páxina ao azar, a ver que di. Atrapados tras a barreira e temerosos de futuros ataques humanos, retirámonos. Esta é a historia de os monstros, polo visto. Camiñamos moi adentro da terra, ata acadar o final da caverna. Si, aquí contanos como chegaron a onde estamos hoxe, nós tamén. Este era o noso novo hogar, ao que chamamos... Noso novo fogar, ao que chamamos fogar. Por moi genial que fora, o noso rei, os nomes dábanselle de pena. Pois a verdade é que si, chamarlle ao novo fogar fogar non é moi original, non? O lume non queima. Só é agradablemente cálido. Poderías poñer a man dentro. Que ben. Xa me gustaría a min un deses. Ola, pequeno. A tarta aínda non arrefriou. Quizáis deberías botarte unha siesta. Prefires quedarte a falar conmigo? Quero que sepas canto me alegra ter alguén aquí. Hai moitos libros vellos que quero compartir. Quero mostrarche o meu lugar favorito para cazar bichos. Vale. Tamén preparei un plan educativo para ti. Estás pasando un pouco, acabo de chegar. Ao mellor píllache por sorpresa, pero sempre quixe ser unha profesora. Si, ten pinta. De feito, quizáis non sexa tan sorprendente. Bueno, pois non moito, a verdade. Aínda así, alégrame terte vivindo aquí. Vivindo? Querías algo? Que ocorre? Cando podo irme a casa ou nada? Cando podo irme a casa? Sinto moito, Toriel, pero ti non eres a miña verdadeira nai. Seguro que eu teño un fogar fora daqui ou que ir. Que? Pero si... Agora este é a túa casa. Si, si ti o dis. Pero non é certo. Queres escoitar algo sobre este libro que estou lendo? Chámase 72 usos para os caracóis. Que che parece? Salir das ruínas ou claro? Veña, vamos a ser algo simpáticos. Tampouco a vamos a estresar. E a pobre parece bastante maior. Aquí hai un feito emocionante sobre os caracóis. Sabes que os caracóis son horribles como cordóns para os zapatos? Interesante. Así é o sair das ruínas. Vamos seguir o xogo como estrategia psicolóxica. Bueno, fálame se precisas algo. Vale, moi ben, a ver que hai aquí. Por algunha razón hai unha barra de chocolate de marca na neveira. Vale, por que non? Hai algo de pelo blanco atascado no sumidoiro. De Toriel, seguramente. Dentro da alacena hai un cortagalletas para monstruos de xenxibre. Vale.
Que olor tan rico, pero aínda está moi quente para comela. O fogón está limpio. Toriel debe de empregar lume máxico no seu lugar. Iso ten sentido. Non que sexa máxico, pero que demos? Aquí hai monstros, unha barreira máxica que os mantén retidos. Neste mundo a maxia está a orde do día. A ver que hai nesta habitación que supostamente é para nós. Que xoguetes tan chulos. Non te interesa en absoluto. Unha caixa de zapatos de neno con múltiples tallas, vale. Un marco de fotos vacío. Está realmente poñento. Este armario nada. Sí, este é o mesmo de antes, perdón. Botamos unha soneca e Toriel deixounos un cacho da tarta. E Toriel deixounos un anaco da tarta, vale, genial. Atopaches unha porción de tarta de caramelo con canela. Moi ben, en principio guardei no inventario, non? Obxecto. Aquí está, información. Tarta de caramelo con canela. Todos os puntos de saúde. É dicir, que restaura todos os puntos de saúde. Moi interesante. Tarta de caramelo con canela, unha porción. Moi ben. É unha cousa que se podía facer ca lámpara. Apagala e encendela, moi ben. O normal cunha lámpara. E só nos queda por mirar o que hai aquí abaixo. Creo que deberías xogar no piso de enriba. Por que? Que é o que non queres que vexa aquí? Toriel, queres que iba contigo, pero estásme agochando segredos, É perigoso xogar aquí. Iso decidirei eu que xa son suficientemente maior. Aquí fai corrente, poderías resfriarche. Típica excusa, non? Aquí está Poerento, empezas a toser. Pois eu non escoitei ningún indicio de tos, Aquí non hai nada que ver. Entón, por que non me deixas velo? Que lle pasará a Toriel? Queres ler un libro? Xa o limos antes. E se o leo, dirame o mesmo de antes ou contarame algo novo? Que acontece? Se precisas algo, pregúntame. Non me di nada novo en principio. Sei que eu vou seguir insistindo en ver o que hai aquí. Non me gusta o xogo que estás xogando. Sei que non che gusta Undertale, Un chiste moi malo, xa o sei. Por que non das un paseo polo patio? Porque xa o vin enteiro e non ten nada interesante. Aquí seguro que hai algo, por iso non queres que o ves. En serio? Vale, en serio. Talle cambiando a cara. Toriel, que pasa? Que hai aquí? En verdade eu só sei porque xa xoguei a este xogo. Pero hai que manter a intriga para os que non o coñezades. Non dou avanzado, Ese te poñer cariñas e deixame avanzar. Arredemo! Non recordaba eu que este camiño fora tan longo. E non avanzo.
Vou ter que poñemos isto a cámara rápida, este paso. Pero que non avance. Xa sei o que pasa. Hai que deixarlle as cousas claras e dicirlle que queremos marchar de aquí. Que está moi ben, é unha persoa moi... Bueno, é unha cabra parlante moi boa e todo iso, tal vez sexa unha boa profesora, pero nós queremos nos ir de aquí. Teño que facer algo. Quédate aquí. Vale, a ver se ahora que está distraída facendo non sei que podo ver que hai aí abaixo. O sea que o que tens que facer está aquí abaixo, Deses saber como volver a casa, certo? Ao frente áchase o final das ruínas, vale. Un portal sen retorno cara ao resto do subsolo. Interesante. Vou no destruir. Que? Nadie poderá marcharse nunca máis. Nadie poderá marchar outra vez. Agora se un bo neno e vai ao piso de enriba. Diso nada. Eu quero poder marchar. Estás cortando as miñas posibilidades de decidir a tomar decisións por mí mesmo. Cada humano que cae aquí atópase co mesmo destino. Vino unha e outra vez. Veñen, vanse, morren. Neno inxenuo, se abandonas as ruínas, el, Asgore, matarate. Só te estou protexendo, entendes? Vaite ao teu cuarto. Me pregunto que pasaría se lle fixemos caso, pero da igual, nós somos uns rapaces obedentes, pouco obedientes e non lle facemos caso. Non intentes determe, este é o teu último aviso. Genial, xa era hora. Creo que xa quedaron claras as nosas posturas. Tanto queres marcharte? És igual que os outros. Sóname a típica falacia de xeneralización precipitada, pero bueno, se ti o dis, só hai unha solución a isto. Ponte a prova. Demóstrame que eres o bastante forte como para sobrevivir. É a primeira batalla contra un xefe do xogo ou boss en inglés. De momento vou a seguir a ruta neutral pacifista, se se pode chamar así. Ou sea que vamos a facer o que ela sempre nos dixo. Toriel, descripción, poderíamos mirar a súa descripción, veña así, por que non? Toriel, ataque 80, cuidado, defensa 80, sabe que é o mellor para ti, porque o diste. Ué. Toriel, que me matas. Toriel, falar, sempre nos dixo que faláramos, non? Non puideches pensar en ningún tema de conversación. Tamén é comprensible. Toriel prepara un ataque máxico. A ver se ahora se nos ocorre algo. Volves a tentar pensar en algo que dicir, pero... que me matas, condenada. Estou a punto de morrer, Toriel me irá a través de ti. Vou seguir intentando. Irónicamente, falar non parece ser a solución desta situación. Pois sí que é irónico. Sempre os dixo que faláramos cos monstruos. Ai. Toriel respira fondo. Entón voulle pedir piedade. Tampouco responde. Casi me mata. E tiña ataque 80, deberíame haber matado, pero bueno. Acabades vos de fixar no que pasa? Esos ataques deberíame haber dado, pero é como se intentara evitar dispararme.
E mira, esos puntos suspensivos. Vedes? Esquivan os ataques. Clarísimamente ela non quere matarme. É unha boa persoa, é incapaz. Por moito que pense que manterme aquí é o mellor para mí, é incapaz de matarme para virar que estaba. Que estás facendo? Pediche piedade, que vou estar facendo? Perdoar, ataca ou fuxe. De iso nada. Esto falando entendes a xente, se non, pedindo piedade ao mellor tamén. Que tentas demostrar? Básicamente que hai outra maneira de facer as cousas. Nada de fuxir ou de loitar. Loita ou baite. Que non, muller, non. Basta. Perdoar. Deixa de mirarme así. Non che penso facer dano. E fuxir tampouco é a solución dos problemas nunca. Ou case nunca. Espera que poñía. Toriel actúa de instante. Márchate. Perdoar. Xa non sabe que dicir. Perdoar. Estálle cambiando a cara, se vos fixades. Sei que queres voltar a casa, pero... Seguimoslle pedindo piedade ou intentamos falar con el? Bueno, piedade, ven. Pero por favor, volve ao piso de arriba. Prometo que cuidarei ben de ti. Se mo imagino, pero é que... Eu terei unha familia, digo eu, ca que voltar. Caín en principio por accidente neste mundo. Entón, sei que non temos moito, pero ese non é o problema, Toriel. Podemos ter unha boa vida. Tal vez, pero unha vida aquí atrapados nas ruínas no fondo dunha montaña. Por que mo pos tan difícil? Porque probablemente teña unha familia ca que volver. Ti, por moi boa persoa, non vas a ser a miña nai sustituta. Por moi boa persoa, monstro, cabra que sexa. Por favor, vai ao piso de arriba, que non podo. Teño principios. Estás reindo? Creo que é risa histérica, Patético, verdade? Non podo salvar a un solo neno. Si é verdade que nos dixo que quero máis humanos aquí, entonces serán nenos tamén? Curioso. Non entendo. No, entendo, vale. Perdón, leíno mal. Non, entendo. Non serías feliz atrapado aquí abaixo. As ruínas son moi pequenas unha vez te acostumas a elas, probablemente. Non sería correcto que medraras nun lugar así. Miñas expectativas, miña soidade, meu medo, por ti, meu neno, os deixarei de lado. Moitas gracias, Toriel, a verdade é que eres moi comprensivo. Eso di moito de ti. Se realmente sexas abandonar as ruínas, non te deterei. Porén, cando marches, por favor, non voltes. Espero que o entenda. Oh, un abrazo. O que non entendes é por que me di que non volva. É que non me quere volver a ver? Ou é que ten medo de que me bote atrás na miña decisión? Adeus, meu neno. Adeus, Toriel. Foi un encanto verte. E bueno, vamos a cruzar esta porta. De momento temos un pasillo relativamente longo que vai cambiando de tonalidade, vai cambiando de ton, de cor cada vez que avanzamos. Parece que chegamos ao final. E como non, aquí está Flowey. Hola, Flowey. Listo, moi listo.
Creste do máis intelixente, Neste mundo é matar ou morrer. Eso soa a falacia de falso dilema, pero bueno, o que ti digas. Pudeches xogar cas túas propias regras. Perdonaches a vida a unha persoa. Aposto a que che sintes señal. Non mataches a ninguén esta vez, pero que farás se te atopas cun asasino despiadado? Morrerás e morrerás e morrerás ata que te canses de intentalo. Ata que te canses de tentalo. Que farás entón? Cando se dé a situación, respóndoche a esa pregunta, vale? A túa frustración levarate a matar. Sempre hai outra alternativa, aínda que a veces sexa máis dura. Ou rendiraste e abandonarás este mundo. Moita falacia de falso dilema vexo aquí, Herdando eu o poder de controlalo. De que estás falando? Son o príncipe deste mundo e o seu futuro. Non te preocupes, meu pequeno monarca. O meu plan é o reguicidio. Isto é moito máis interesante. Cara de malvado, que ademais parece un meme de internet. E nada, continuamos. E parece que xa estamos saindo por fin da ruína. A ver a onde chegamos. Non vos asustedes que non rematou o xogo. Rematou a introdución tutorial primeira parte ou como lle querades chamar. E nada, estamos aquí fora. Isto que é? Hai unha cámara escondida nos arbustos. Iso non mo esperaba. A verdade é que non. A ver se chegamos ao próximo punto de guardado e o deixamos xa por aquí. Que ao final este vídeo vai ser tamén moi longo. Non se rompeu cando pasei, pero rompeuse despois. Extraño. Moi extraño. Iso indica que probablemente alguén ou algo nos este seguindo. E máis, acabo de ver a súa silueta, a súa sombra. Agora vemos claramente a súa sombra, pero aínda non o vemos a él, porque estamos de espaldas, supónse, por iso non o vemos. Humano, non sabes como saudar a un novo colega? Date a volta e dame a man. Vale, vouche dar a man, por que non? Tira a man. Parece que é un esquelete, o suposto novo colega. O vello truco do coxín pedorro na man. Si, acaba de gastarnos unha broma, efectivamente. Sempre ten gracia. Non moita, pero o que ti digas. Bueno, depende da persoa que lle preguntes. En fin, eres un humano, verdade? Pois penso que sí. Teño cabeza, pelo... todas as características dun humano, sí. Pártome, son sans. Sans o esqueleto. Sí, pareces un esqueleto. Supónse que debo estar ao tanto por se veñen humanos. Pero, sabes que? A verdade é que non me apetece capturar a ninguén. Ou seja que se supón que me terías que capturar, pero non che dá gana de facer o teu traballo. Neste caso, estou agradecido. Agora ben, o meu irmán Papyrus é un fanático da caza de humanos. É fanático berrando. Hoxe, de feito, creo que ese... Oye, de feito creo que ese de aí é el. Teño unha idea. Pasa por este chisme con forma de versa.
Sí, ti pasa. Meu irmán fixo as barras demasiado anchas. Sí que parecen un pouco anchas demais. Rápido. Detrás desa lámpada de forma con 20. E vai si é de forma con 20. Pasa, Manucho! Como vedes, está traducido a español, pero os creadores desta traducción, que deixarei outra vez o link na descripción, intentaron facer que fora o máis neutro posible e por eso incorporaron elementos do español latinoamericano e do español de España ou castelán. Ti sabes que pasa, hermano? Transcorreron 8 días e todavía non recalibraches os teus puzzles ou cremacabezas. Só merodeas por fora do teu posto. Que faz sequera? Observo esta lámpada, é moi chula. Queres vela? Xa non nos estarás traicionando, non? Ainda que eres un bromista, ou seja que supoño que non. Non! Non teño tempo para iso. E se un humano non pasa por aquí? Quero estar preparado. Serei quen o faga. Debo ser quen o faga. Capturarei a un humano. Entón, eu, o gran Papyrus, conseguirei todo o que merezo por completo. Respeto, recoñecemento. Por fin poderei unirme á Garda Real. A xente pedirá que sexa o seu amigo? Bañareime nunha ducha de besos cada mañá. Ao mellor esa lámpada axúdache. Sans, non estás axudando, pedazo de vago. De folgazán. Todo o que faz é sentarte e araganear. Folgazanear. Cada día volveste máis e máis perezoso. Preguiceiro. Oye, reláxate. Hoxe fixen unha tonelada de traballo. Ou a calcio dudas. Boa broma, Porque como é un esquelete, supoño que xa pillaríades. Peña, estás sonreindo. Seino, e odio. Ai, por que alguén tan grandioso como eu ten que facer tanto por un pouco de recoñecemento? Au, parece que te esforzas moito. Ata a médula. Irei a atender os meus quebracabezas. En canto ao teu traballo, dóbrate un pouco máis o espinazo. Vale, xa podes sair. Deberías irte, podería volver, e se o fai, terás que aguantar máis dos meus hilarantes chistes. Entón marcho. Só é unha lámpada de forma con 20? Sí que era. É unha especie de posto de control, pero dentro hai botes de ketchup, mostaza e outros condimentos. Vamos, que máis que un posto de control debe ser un posto de comida rápida, de aperitivo. De feito, odio molestarte, pero faríasme un favor? Estaba pensando, últimamente o meu irmán estivo algo depre. Nunca vía un humano e verte tal vez lle alegre o día. Non te preocupes, non é perigoso. Incluso se intentas el. Mil gracias, estarei diante. Dixo mil gracias, estarei diante, sin embargo volveu para atrás. Bueno, aquí temos un punto de guardado.
A conveniencia desa lámpara aínda te enche de determinación. Pois isto pode que sí que me enche de determinación. E nada, agora sí que vamos a deixar por aquí. No próximo capítulo miraremos que hai dentro dese cofre, caixa ou que sexa. Dicirvos que se vos gustou este vídeo lle dedes un me gusta, un like en inglés. Suscribidevos se queredes ver máis contido destacable, tanto deste xogo como de outros, ou de outras temáticas que podedes ver. Non olvidedes botarlle unha ollada ás miñas listas de reproducción, donde probablemente atopedes algo que vos interese. E ata o próximo vídeo. Adeus.